O Partido Popular quenta motores na reta final da campaña, onde ofreceron un dos últimos mítins en Boiro, onde se congregaron numerosos militantes e simpatizantes do partido. O alcalde de Boiro, Juan José Dieste, abría o turno de intervencións non ateigado ao salón do restaurante Chicolino en Boiro. Dieste Ortigueira destacaba o representada que está a comarca nas listas do Partido Popular con varios candidatos da zona. Logo anunciaba que a próxima semana se contratarán os pantaláns de Cabo de Cruz. E hoxe aquí, do primeiro que vou falar, porque estamos en campaña, están moi guerrilleros os das mareas, parece que teñen moi alta. Por eso lle vamos a decir que os pantaláns de Cabo de Cruz, 7 millóns de euros, si se van a facer neste último trimestre. Si se van a facer. Porque Alberto Núñez Feijóo cumple os seus compromisos. E non fai falta nadie que justifique que defende eso. Non os cumple, aquí estou para que o cumpla. Moitas gracias. En estos momentos, os pantaláns para mariscadores están en fase de contratación, de licitación. Dieste apuntou que Feijóo foi quen de sacar adiante a Galicia tras coller a Xunta endebedada. Fomos quen de sacala adiante e con el tiñía dúas alternativas: ou dedicarse ás persoas ou abandonar ás persoas. E Alberto eligeu, cos poucos cartos que tiñan unha Xunta, dedicarnos ás persoas, aos servizos sociales, manter os servizos sociales, manter a medicina, manter os colexios, manter o medio ambiente. E iso fomos quen de conseguilo con moi, moi, moi poucos cartos. Unha legislatura brillante. O candidato ao Parlamento galego Carlos López Crespo fixo o balance do feito en Galicia nestes últimos anos cunha importante baixada de impostos. No rural, imposto cero. E baixou o IRPF. E dinos da oposición, eso non é nada, son unhas migajas. Bueno, pois esas migajas son 140 millóns de euros que volven aos bolsillos dos cidadáns. López Crespo falou da corrupción e fixo para afirmar con rotundidade que están en contra dela porque Feijóo non a permite. Hoxe temos en Galicia, que é o máis importante de Alberto, os conselleiros, e temos aquí a Éter que non lo pode decir. Cando remata o ano, e antes dará algunhas veces, dille, vengan para cá os conselleiros, denme rendición de contas, en que gastaron o que lles dei, como o gastaron e que nivel de bienestar causou nos veciños de Galicia. Iso é a forma que ten Alberto de evitar a corrupción. Alberto quere evitar a corrupción. Non a quere negar, porque só negan a corrupción os corruptos. A candidata do Partido Popular ao Parlamento Galego, Etel Vázquez, pediu a confianza dos veciños para ter unha maioría estable que permita gobernar o equipo de Alberto Núñez Feijóo. Etel Vázquez destacou que o Partido Popular mira polos veciños. Todos aquí sabemos perfectamente que temos unha tarxeta sanitaria. Seguro, estou segura que todos os que estamos aquí temos a nosa tarxeta sanitaria e co que di é que a sanidade pública é máis pública que nunca. A pesar de todas estas dificultades, conseguimos destinar recursos. Tiñamos poucos recursos, pero destinamos recursos. E destinamos, por suposto, que recursos aquí en Boiro. Melloramos colexios, se o digo ben, Cachada e tamén Escarabote. Melloramos o sanamento de aquí de Boiro, por suposto que sí. Barbaña, Orio Coroño, Esteiro, ademais, o vimos de primeira man. Tamén construímos unha escola infantil. Os populares destacaron que o domingo é un día clave porque o luns non habrá volta atrás.